A conquista romana foi un proceso longo, de aproximadamente 200 anos, que se desenvolveu en diversas fases. A chegada dos romanos á Península Ibérica prodúcese no ano 218 a.C. Roma enfróntase a unha guerra a morte contra Cartago polo dominio do Mediterráneo occidental e trata de cortar o abastecemento destas tropas africanas. Tras unha dura guerra, a Segunda Guerra Púnica, en torno ao ano 197 a.C., Roma pasa a controlar todo o territorio costeiro da Península Ibérica, dende os Pirineos ata o sur de Portugal. Con este territorio xa conquistado, os romanos propóñense estender o seu dominio aos povos celtíberos do resto da península. Pero os conquistadores atópanse cunha resistencia feroz por parte das tribus cántabras, astures e galaicas. Terán que agardar preto de 200 anos, ata o ano 19 a.C., para dominar todo o territorio peninsular e poder declarar a Pax Romana. Unha vez finalizados os enfrontamentos bélicos, iníciase o proceso de romanización. En todo o imperio precisábanse infraestructuras que lles permitisen o control político e administrativo e a explotación económica do territorio. Para elo, construen unha impresionante infraestructura viaria utilizada para os desplazamentos de tropas e o transporte de mercancías. Construir camiños e pontes foi a gran tarefa a realizar. A provincia romana de Gallaecia era moito máis extensa que a Galicia actual, pois tamén comprendía o norte de Portugal, Asturias, Cantabria e parte do que posteriormente serían os reinos de Castela e León. Durante os primeiros anos da dominación romana, neste extenso territorio construínse tres grandes vías, coa intención de unir Astúrica Augusta co campamento de Lucus Augusti e cos dous portos máis importantes dese momento, Brigantium e Iria Flavia. Os romanos atopáronse cun relevo, unha hidrografía e unhas características do solo que formaban verdadeiras barreiras naturais que exixían do ser humano un espectacular esforzo construtivo para facelas transitables. Un clima máis frío e chuvioso que o actual, con abundantes zonas pantanosas e anegadas, complicaría, sobre todo nos invernos, o tráfico viario dun modo extremo. O esforzo que o Imperio Romano puxo na construción dunha tupida rede de camiños, coa construción de novas vías, pero tamén coa utilización de camiños existentes, modificou unha paisaxe que dende entón está marcada polas súas pegadas. Moitas destas vías seguiron usándose co paso do tempo e incluso chegaron ata a actualidade. Unha das tres vías importantes da Gallaecia foi a Vía Nova ou Vía 18ª do itinerario de Antonino. Cun recorrido de 215 millas romanas, uns 318 kilómetros, unía a poboación de Braga, en Portugal, con Astorga. Esta vía era a máis transitada de todas, xa que por ela pasaba o ouro extraído das médulas e do sil, ademais de ser utilizada polo correo imperial, que tardaba 2 días en recorrela. A Vía Nova entraría por Valdeorras e continuaría por Castro Caldelas tras entrar en terras quiroguesas, onde se atopa a ponte sobre o río Vivei que separa Quiroga de Tribes. Esta ponte, xunto coa do Freixo, en Celanova, é un dos dous únicos exemplos de pontes romanas finalizadas en Galicia. O seu emprazamento na Vía Nova para cruzar o vale encaixado do río Vivei, a perfecta xeometría e as características constructivas dan fe dos condicionantes que tiveron en conta os enxeñeiros romanos na súa construción. No seu emprazamento, as rocas aparecen na superficie, sendo o fondo do leito bastante uniforme. Ascenden a unha altura de 3 metros por debaixo dos cimentos
de tal forma que no verán a fábrica das bases queda totalmente libre. O rasante da ponte veu condicionado pola necesidade de desaugar o caudaloso río Vivei en épocas de chuvias, que neste tramo discorre fortemente encaixado. Trátase dunha ponte romana de 3 arcos apuntados de diferente luz. Os piares, de 5 metros de ancho, están colocados en seco, sen morteiro, perfectamente labrados e ensamblados. O que esta ponte se siga usando na actualidade, xa que forma parte da estrada Ourense 636, que une Larouco con Póvoa de Tribes, demostra a destreza adquirida polos enxeñeiros romanos na execución deste tipo de pontes de pedra. Con 75 metros de longo, 7 de ancho e 20 de alto, foi construída en tempos do emperador Trajano, como testemuña un miliario, columna que, situado ao borde das calzadas romanas, servía para sinalar cada milla. Trátase dun miliario de Tito e Domiciano, que data do ano 80 despois de Cristo, e que sinala a milla 94. Xunto a él levántase unha pedra honorífica cunha inscrición dedicada a Trajano. Pero ademais das 3 vías importantes da Gallaecia, había unha importantísima rede de vías secundarias. En moitos puntos concretos utilizaban camiños existentes, pero a política viaria romana ben marcada polos seus propios intereses. A través desta rede de camiños, os castros transfórmanse en vilas, a poboación incorpora novas tecnoloxías, como a arquitectura, o arado romano ou a minería, adopta novas crenzas e ideas, cultiva as vides e o aceite, pero comeza a saír ouro, prata, cobre ou ferro, que constituíron o principal interese económico de Roma na nosa zona. A profunda pegada do mundo romano faise patente no impresionante legado arqueolóxico desta época, composto en Quiroga por un complexo tecido de 66 explotacións mineiras de distintos tipos e unha vintena de asentamentos fortificados relacionados coa actividade mineira. Núcleos como Montefurado, Vilanuide, Margaride ou Sequeiros están situados en antigas minas de ouro. Roma, ante a importancia destas explotacións e os seus beneficios económicos, preocupouse dende un principio por dotar a zona dun sistema viario que permitise tanto o transporte do material extraído como o movemento de tropas para garantir a súa seguridade. O progresivo desenvolvemento das explotacións auríferas romanas avanza dende a parte baixa dos vales, onde están os xacementos aluviais de ouro secundario, ata alcanzar as zonas altas e montañosas, onde se explotaban os xacementos de ouro primario, a rocha nai do mineral. O camiño seguido polos romanos tivo que partir da Vía Nova, ao outro lado de Petín, seguindo augas abaixo o val do río Sil, en cuxo percorrido se atopan numerosas explotacións auríferas, ata a confluencia co río Lor en Augas Mestas, onde tamén se constata a presenza de numerosas explotacións do mesmo tipo. A partir de aquí, os romanos buscaron a existencia dos xacementos primarios do Courel. O primeiro dos trazados, de Montefurado pola marxe dereita do río Sil ata Augas Mestas e despois polo río Lor ata Barxa de Lor, sería o mesmo itinerario que posteriormente seguiría o Camiño Real e hoxe o Camiño de Inverno. Petín, Montefurado, o Castelo, Quiroga, Barxa de Lor, a Pobra do Brollón, Monforte de Lemos, Castillós, Fión, Belesar, Chantada e Agrade. Este trazado romano é a vía de penetración máis doada cara ao interior de Galicia dende a meseta. Dende a prehistoria, primeiros animais e despois os primeiros homes foron seguindo os cursos dos ríos Sil e Lor cara a Monforte ou Courel. Este camiño aparece mencionado por primeira vez nun documento de venda do ano 922.
En Barxa de Lor, unha ponte salva o río para continuar o seu camiño cara a Monforte. Construída sobre unha de época romana, a ponte actual é de carácter medieval, seguramente do século XIV ou XV. Con arcos de diferentes formas e tamaños, conserva parte da calzada romana no seu empedrado a base de cantos rodados. O outro trazado transcorrería paralelo ás dúas beiras do río Lor en todo o seu recorrido. A pesar de non estar pavimentada, na súa construción non se escatimaron esforzos, xa que en moitas zonas foi preciso cortar a roca quedando o camiño case colgado a modo de repisa. Noutros casos, o firme asentouse sobre lasas de lousa para salvar o desnivel. O resultado é unha vía de 3 metros de ancho e a media ladeira, e fortificada por medio de recintos castrexos ao longo de todo o seu recorrido. A ruta enlazaría as explotacións auríferas de Montefurado e a cunca baixa do río Lor, con dúas importantes vías romanas, a Vía Nova de Astorga a Braga e a Vía 19, que dende Astorga e tras pasar por Lucus Augusti, chegaría ao porto atlántico de Iria Flavia, a actual Vilagarcía de Arousa. O ouro da comarca tiña, polo tanto, unha inmellorable comunicación para o seu envío a Roma. A implantación dun sistema monetario no Imperio Romano, baseado no ouro, explica o comezo da explotación aurífera. A cunca do Sil ten gran importancia para os romanos. Das áreas arrastradas por este río e dos xacementos secundarios obtiveron unha gran cantidade do prezado mineral, pero tamén foi a pista que os levou a buscar a existencia dos xacementos primarios do Courel. No século I, na época de César Augusto, as zonas de explotación aurífera da rexión aportaban ao Imperio Romano 20.000 libras de ouro, o que equivalería a 6.200 quilos. Varios foron os sistemas empregados para a obtención de ouro naquela época. Un deles era o chamado Ruinamontium, no que se utilizaban grandes cantidades de auga para derrubar amplas extensións de terreo. A escavación de minas nas montañas, de arriba a baixo para sacar o material por galerías secundarias, foi tamén outro dos métodos empregados. Importantísima axuda para estas explotacións foi a forza da auga. Mediante canles de abastecemento levaban a auga captada a moitos quilómetros ata as cabeceiras das minas. Estas canles tiñan que manter unha pendente baixa e relativamente constante, para que a propia forza da auga non as destruíse, polo que eran grandes obras de enxeñería. Na área mineira de Parada Seca pode verse o canal tallado na pedra, pola marxe dereita do río, polo que os romanos levaban a auga ás súas explotacións mineiras no curso baixo do río Soldón e na zona de Sequeiros. Río arriba, á altura de Paradapiñol, atópase a zona onde estaría a presa de captación da auga. Nas penas da beira do río poden verse unhas entalladuras que puideron servir para encaixar unha estrutura de madeira que formaría parte da presa. O tramo máis visible do antigo canal mineiro acolle Penafurada, un túnel de preto de 20 metros de lonxitude, con máis dun metro de altura e uns 70 centímetros de ancho, que foi escavado nun esporón rochoso. O canal, duns 6 km de lonxitude, conserva varios tramos tallados na roca. Desta rede hidráulica que abastecería as explotacións auríferas de Parada Seca e Sequeiros, forman parte tamén Pena Tallada e o Pozo Morto, un canal e un pozo tamén escavado na roca que se utilizaría para almacenar a auga. O traballo nas minas era xigante, como detalla Plinio el Viejo, escritor, naturalista e militar romano, que realizou estudos e investigacións en fenómenos naturais, etnográficos e xeográficos que deixou nunha obra escrita. Para traer a auga, conviña que a nivelación estivese en pendente para que correra apresuradamente, polo que se traía de zonas moi altas.
As gargantas e cumes uníanse con canles apoiados sobre cimentos ou cortados nas rocas. Noutros casos, máis inaccesibles, cortaban as rocas para colocar troncos. Os encargados de facer estes cortes colgábanse de cordas e dende o aire nivelaban e trazaban as liñas do recorrido e canalizaban as augas onde non se podía andar. Nas partes máis altas, dende as que se verte a auga, nas cumes dos montes, cavábanse estanques de 200 pés por cada lado e 10 de profundidade. Deixábanse 5 desaugadoiros dunhos 3 pés cadrados a fin de que che o estanque, unha vez retirados os peches, o torrente saíra con tanta forza que arrastrase as rocas. Nos grandes complexos mineiros da zona de Montefurado, Quiroga, As Covas e Margaride, empregouse como método predominante de extracción a arrugia ou ruinamontium. Mediante este método, escavábase no terreo unha rede de galerías, tanto verticais como horizontais, comunicadas entre sí. Unha vez finalizadas, metíase nelas unha gran cantidade de auga, para que entre a presión exercida nas paredes das galerías, a forza do aire que as comprimía e o abrandamento da terra, se acabase derrubando o terreo. Por medio de galerías que levaba meses facelas, perforábanse os montes á luz das lucernas, pequenas lámpadas de aceite, que eran a medida das quendas de traballo. Moitas veces formábanse gretas que provocaban derrubes esmagando os obreiros, polo que se deixaban numerosos arcos para soster a montaña. Cando aparecían rocas duras, rompíanas con lume e vinagre, pero como isto enchía de vapor e fume as galerías, preferentemente utilizaban grandes martelos de ferro. Despois sacaban as pedras a ombros, día e noite, pasándoas duns a outros na escuridade, xa que só os últimos vían a luz do día. Acabado o traballo de construir as galerías, tiraban os soportes dos arcos, comenzando polo último. Un vixiante sería o encargado de dar o sinal de evacuar os traballos antes de que a montaña caíra esfaragullada, por si mesma, cun prolongado fragor e un incrible golpe de aire. Outro dos métodos empregados para a busca do ouro era o sistema de conchas de erosión, método utilizado nas minas de Sequeiros e Santa Andrea. Neste método facíanse pozos e gabias no cimo e no fondo do terreo que querían derrubar. Isto produciría inestabilidade do terreo e a formación de fisuras na súa parte alta. Nesas fisuras botaríanse grandes cantidades de auga levada a través das canles, conseguindo o derrubamento do terreo marcado. Desfeita a montaña por calquera deste dous métodos, aínda quedaban outros traballos. A man quitábanse unha a unha as pedras arrastradas e acumulábanse todas xuntas, creando grandes depósitos de áridos, formando os medos ou muradellas tan abundantes na zona das Medas. A masa de auga e lama que quedaría tras retirar as pedras conduciríase ata unhas novas fosas con muces, carqueixas ou toxos e pechadas polos lados con táboas. Tras pasar a terra por estas canles, o ouro, por ser máis pesado, quedaba enganchado nese manto vexetal, mentras que a terra desaparece coa auga. O manto vexetal deixábase secar e despois queimábase. Esta cinza lavábase en zonas de prado para reter o ouro que escondían as montañas. O río Sil tiña unha gran importancia como portador de ouro e os romanos souberon dar con el. Tras cavar no seu leito e quitar as partes máis grosas cunha especie de cesto, íase lavando a area por batea ata atopar as pebidas de ouro. Tanta era a súa importancia que os romanos non se detiveron ante as dificultades impostas pola natureza e foron quen de cambiar o curso dun gran río para beneficiarse do ouro das súas areas. A intención era desviar o curso da corrente nun treito que coincidía cun pronunciado meandro areoso, que deste xeito deixaba un leito desecado para recoller máis rápido e con maior facilidade as areas de ouro que arrastraba. A inicios do século II despois de Cristo, durante o mandato de Trajano,
construíron un dos grandes logros da enxeñería romana, o túnel de Montefurado, o maior túnel artificial dos abertos na Península Ibérica, e un dos poucos realizados polos romanos en todos os territorios que chegaron a ocupar. Para materializar o proxecto, perforouse o macizo rocoso cun oco o bastante grande para que collera o caudal do río. As dimensións do túnel dan unha idea do colosal esforzo realizado. Tiña unha lonxitude de 120 metros, hoxe reducido a 52 metros tras un derrube ocorrido no ano 1934. A súa anchura media é de 20 metros, ao igual que a súa altura, tendo máis de 12 metros baixo as augas. Probablemente o inmenso oco foi cavado usando a técnica do lume, consistente en quentar a pedra ata que acadara temperaturas moi altas, para despois arrefriala con auga. Deste xeito, a brusquidade do cambio da temperatura facilitaría que as rocas se poidesen romper ao ser golpeadas con ferramentas metálicas, como aínda se pode observar nalgúns puntos. Cóntase que para romper a roca, co lume tallaron un bosque de aciñeiras que había nunha aldea veciña, que aínda conserva o topónimo que lle dá o nome de Enciñeira. En canto ao funcionamento do complexo, especúlase coa hipótese dun sistema composto por unha presa e unha ou varias canles que permitirían desecar o interior do túnel, escavado en V, onde quedarían depositados todos os sedimentos arrastrados polo río, aproveitando ao mesmo tempo o oco como balsa de decantación. En ocasións, o túnel taparíase coa intención de que o río volvese momentaneamente ao seu leito natural, para aproveitar as areas depositadas no fondo do túnel e de paso deixar no meandro novas areas auríferas. A extracción do ouro realizaríase en época estival, cando o caudal da auga era mínimo, característica que xunto ao desvío do río a través do túnel facilitarían enormemente as labores de bateo. Outro tipo de explotacións eran os xacementos primarios, nos que o ouro se extraía directamente do filón. Neste tipo de explotacións, como a do Covallón en Ribas de Sil ou a da Toca en Folgoso do Courel, o ouro precisaba dun longo proceso. Unha vez extraído da roca era triturado, torrado e moído, ata acadar a concentración do metal. Este proceso non era requerido no ouro extraído dos ríos, xa que este estaba exento de impurezas, posto que se atopaba moi refinado pola propia corrente e polo desgaste producido co roce. As dimensións desta empresa, na que os romanos estiveron 250 anos extraendo ouro, precisaría o esforzo de miles de traballadores. As explotacións mineiras eran propiedade do Estado romano e estaban administradas por un funcionario de rango medio ao servizo directo do emperador. Técnicos e enxeñeiros pertencían ao exército e a man de obra eran homes libres con salario, escravos de Roma e persoas libres condenadas a traballar nas minas por cometer delitos de sangue ou estafas. O control militar correspondíalle no seu máximo apoxeo á Legio Sétima Gémina, a través dos seus propios destacamentos ou por tropas auxiliares. Aínda que sen evidencias arqueolóxicas que o apoien, afírmase que no lugar de 6.000 atopábase o campamento militar formado por 6.000 homes, encargado de supervisar e gardar todo o complexo mineiro. A aldea de 6.000 está próxima e domina toda a explotación mineira, e algúns veciños falaron da existencia dunha especie de sepulturas con lápidas en lugares hoxe dedicados ao cultivo de viñedo. Froito de toda esta industrialización e man de obra, configuraríase un novo ordenamento territorial. Novos asentamentos e a utilización doutros xa existentes que xirarían en torno ás explotacións auríferas. A proximidade dos poboados ás estruturas mineiras marcaría a súa especialidade. Os máis próximos ás explotacións estarían ocupados por mineiros, administradores da explotación
e encargados de construir e reparar ferramentas. Os encargados da construción e a reparación das presas e canles de auga vivirían próximos ao seu traxecto, ao igual que preto dos camiños vivirían os encargados da rede viaria. Tamén habería poboados habitados por lexionarios encargados da seguridade do territorio e da vixilancia das explotacións. Un destes puntos de vixilancia ben podería ser o castro de Pena de Corvo, torre ou fortaleza que coroaba o esporón rochoso por riba do túnel de Montefurado e que desapareceu en 1934, cando unha forte enchente do río propiciou o afundimento da embocadura de saída do túnel. Esta especialidade en tarefas non eximía o ter que producir boa parte dos alimentos necesarios, polo que nas inmediacións dos castros non faltarían os terreos adecuados para a agricultura e a gandería. Os poboados dos fondos dos vales estarían habitados durante todo o ano, non así a maioría dos situados nas zonas altas, que quedarían abandonados cando as baixas temperaturas traían fortes xeadas e neves que impedirían o traballo ao conxelarse as canles e os depósitos de auga tan necesarios para poder extraer o ouro. Nestes castros quedarían destacamentos de lexionarios que exercerían labores de vixilancia nas explotacións mineiras. Durante 250 anos, os romanos traballaron para extraer o ouro que levarían a Roma, pero a cambio deixaron un importante legado cultural, social e político. Un idioma derivado do latín, as leis xurídicas do dereito romano, unha importante rede viaria, un calendario casi igual ao actual e importantes avances na cirurxía. É algo tan importante para Quiroga como foi a expansión do viño e o aceite, maximizando a súa produción e internacionalizando o seu comercio.